As piscinas municipais do Carballiño continúan coa súa actividade nesta nova normalidade e nos indican que con moita responsabilidade por parte dos usuarios. As instalacións das piscinas municipais do Carballiño continúan con afluencia moderada de xente dende a súa apertura fai case un mes. Destacan, sobre todo, a afluencia de xente nova e familias con nenos e tamén algún que outro estranxeiro. Unha das traballadoras das instalacións, encargada da venda de entradas, asegura que a resposta da xente é boa, aínda que pensaban que habería máis medo. Pois a verdade é que pensábamos que iba a ir peor do que está indo, porque pensábamos que a xente iba a ter máis medo, así, pero, bueno, ao principio como que lles costaba vir, ora xa veñen sempre, os de sempre é bastante, o aforo ainda nunca se completou, basicamente imposible. Este año que fixemos foi estruturalo todo por parcelas, máximo 4 persoas por parcela, e o uso de mascarilla é obligatorio se quere subir a cafetería, salir e ir aos baños. Os baños reducímolos o máximo posible, según o que nos dixo Sanidade, e tamén están reducidos tanto o vaso grande como o pequeno e o aforo total do terreo. Ademais, lembramos que os cursos de natación quedaron suspendidos por motivo das medidas tomadas pola dirección das instalacións para garantir a seguridade. Con respecto ás medidas de seguridade, os socorristas destacan o bo cumprimento dos cidadáns e aseguran que apenas teñen que chamar a atención por distanciamentos nas parcelas. A verdade é que a xente está se portando bastante ben, mellor do esperado, e nas parcelas sí que a veces temos que pedir á xente pois que meta as súas cousas ou así, pero en xeral que as medidas, bueno, a distancia sí que é un pouco máis complexo na auga, por exemplo, os nenos móvense bastante, pero claro, aí xa cada un é responsable dos seus actos, pero a verdade é que a xente está se portando moi ben este ano, sí, entenden todo perfectamente, o tema de que non se poden traer pelotas, por exemplo, churros, por o tema de que os morden, e todo eso, pero a verdade é que estamos moi contentos coa xente, sí. Sí, a verdade é que este ano está vindo menos xente que outros anos e por o tema do aforo non hai problema porque é iso, nunca chegamos ao máximo permitido porque esta piscina ten un aforo bastante grande xa outros anos e este ano que a reducción tamén sigo tendo, ou seja que non hai problema ningún nese aspecto.